Ola amigos, benvidos unha semana máis á Televisión de Galicia. Isto é O Fío do Retrato, un espazo íntimo e cálido no que persoas descoñecidas comparten connosco e de preto as historias da súa vida. Pero é algo que é meu e non soporto que nadie mo veña a coller, quero que mo respeten. Ver que nos levaban o noso pan xa foi o todo, aí foi de verdade, foi durísimo. Eu pasino moi mal nesta vida, moi mal. Non é que agora sea rica tampouco, que nadie se vai facer rico a conta da playa. Imos percorrer cos nosos protagonistas retazos de lembranzas cheos de sorrisos, pero tamén de tristuras. Hoxe fican con nós, xa ven vostedes, unhas botas de agua. Son parte da indumentaria de traballo das mariscadoras de a pé, que son quen de desafiar semana tras semana a lúa e as mareas. Da recolleita dos froitos do mar sabe moito Evangelina Lago. A súa entrega ao oficio e a súa suor a pé de praia teñera convertido na patroa maior das mariscadoras, a nai do mar. O fotógrafo de O Fío, Anxo Cavada, está xa con ela á beira da ría de Arousa tirando do fío do seu retrato. A muller da que hoxe Anxo Cavada vai tirar o fío do retrato chámase Evangelina, a nai que coida o mar. Nai, porque a vida e o amor foronlle entregando 5 renovos que agora xa van para maiores. Coidado do mar, porque o mar é o seu traballo, a fonte de subsistencia. A loita pola vida está marcada no rostro de Evangelina. Ela sabe o que erguerse a horas intempestivas para mariscar ou percorrer sen descanso os areais do litoral a procura do tesouro das ostras, das navallas, das ameixas. Aprendeuno desde a infancia, na dureza das condicións de vida, na dificultade dos afectos, na disolución da familia. E ese é un saber que non se perde, que vai con un para sempre, sexan cales foren os devalos do mar e do tempo. Muller de mariñeiro, mariscadora, mais tamén labrega nunha horta que arrinca da terra froitos ben distintos aos do mar, Evangelina é unha muller de fora da casa. O seu imperio non é o do fogar nin o do tear, senón o da vida pública, o da sociedade. Na praia do Castelete, Anxo e Evangelina tecen xa o fío da conversa. Evangelina, estamos aquí no mar, fronte á illa da Arousa. Desde cando empezaches a traballar no mar? Cando? Pois ca penitencia da boda. Ao ser o meu home mariñeiro, e logo eu non tiña nai, tuve 4 fillos seguidos, entonces non tiña posibilidade de ir para unha empresa a traballar. Entonces, pois, bueno, a única posibilidade que me quedou foi agregar maialeiros dos a mariscar. Ves sempre con toda a xente a mariscar, canta xente vos xuntades aquí? Home, mariscadoras a pé somos, agora non chegamos ás 200, hai bastantes de baixa tamén, pero con permes andamos alrededor das 200, jubilaron agora algunhas, non sei exactamente cantas, 2, 3 poden ser, e as polas que están de baixa, despois os outros, pois xa as vedes repartidas polas playas todas, unha vez, unha semana así, unha semana non, 2 semanas no mes, sobre 14 días, mariscamos aproximadamente 12 a 14 días. Ti eres a presidenta de toda esta xente que traballa
aquí? Eres a responsable da cofradía? No, eu son a patrona maior de toda a cofradía, o sea, destas, dos mariñeiros a flote, dos bateeiros, dos de artes varias, o sea, de todo o que engloba a cofradía. Supoño que un dos problemas grandes que tes como responsable é o furtivismo, non? Bueno, agora, gracias a Dios, co furtivismo debe ser un dos menos anos que vamos tendo. Viñaron a instalarse agora hai uns días 3 pa Vilanova, que vamos dar conta deles ao Ayuntamiento, que parece ser que son moi peligrosos, que os vigilantes xa os conocen de estar traballando en Villajuán. Bueno, pero tamén hai que dicir que tampouco hai tanto marisco como hai 3 anos. Entonces, o furtivo vai a donde hai moito marisco. Donde hai pouco marisco, o furtivo non lle cubre. O furtivo ten que ir para ganar cartos. Para vir aquí a coller un kilo de ameixas e arriesgarse, non se arriesga. Entonces, vai a donde hai moito marisco. Nós xa vedes toda a mañán traballando, home, fans os topes, bastante bo marisco, pero con tempo. Non é cousa de chegar a encher. E tuveches algún problema, algún enfrentamento físico? Moi gordos. Algún día tuveches que ir incluso tuveches lesións? Sí. Pero de enfrentarte físicamente con eles? Sí, home, a ver, é unha cousa que non a podo evitar. Nadie nos podemos olvidar do que pasamos. Eu que o faga así, para mí non o fai ben. Haise que acordar do presente e do pasado. Eu pasino moi mal nesta vida, moi mal. Non é que agora sea rica tampouco, que nadie se vai facer rico a conta da playa. Teño un sueldo digno como un traballador calquera, o case a verse no momento. 3 mulleres con 4 ou 5 homes. Pelexando as 3 mulleres contra os 4 homes. Sí, sin problema ningún. En aquel momento, eu en ese momento non penso en que me vayan a matar, nin que eu vai a matar a nadie. Estou defendendo o meu pan da maneira que poida. Como poida. Pero é algo que é meu. E non soporto que nadie mo veña a coller, quero que mo respeten. Contame o das mareas, por que está subindo a marea ahora? Como é isto das mareas, da lúa? Contame un pouco eso. Mira, cando é luna chea, a marea baixa hasta as 10 menos cuarto. Logo, cada día vais adiantando 3/4 de hora hasta cuarto. Cando a cuarto queda na seca pequena de todo, unha seca mellor como esta, non baixa máis daqui nin sube, e cando volva a luna, volva a baixar outra vez o mar para baixo. Entón, nós dependemos das lunas para traballar. Recordas o primeiro día que viñaches a mariscar? Cantos anos tiñas? Bueno, pois mira, a primeira vez que fun a mariscar, eu fun cunha muller que xa está jubilada, éramos furtivas todas, porque cando empecín a mariscar non había nada organizado. Estaba a isla, pero ainda estaba tamén así daquela maneira. Empezamos indo a Horquilla a isla. Bueno, o meu home non me quixo levar, fun cun sobrinho dela, porque non sabía, na miña vida fora non sabía. El non quería que fora, pero claro, el tampouco era capaz de arrancar pa diante, co sueldo del non arrancábamos. Entón eu dixíalle, pois mira, daquela 300 pesetas, pois mi má, xa era un mundísimo de cartos, 500 pesetas. E fun co sobrinho del, e dixolle, non, ti comigo no meu barco non ves, además moi renegado de levar mulleres a bordo, di que as mulleres a bordo que non lle daban suerte. Vai o sobrinho, levoume, fomos pa a isla a traballar, traballamos a Horquilla, fixera pouquiño, moi pouco. E, bueno, despois dali xa empecín a ir con el e ir traballando. Pero nós, bueno, ben, traballábamos, pero claro, pois chegou a maneira, o momento de casarme, de que eu ese traballo non podía manter, e, bueno, fomos para Suíza 6 meses, estuvemos 6 meses en Suíza nun hotel, e despois xa cando viñen e tuven a miña filla máis vella, xa nos dedicamos ao marisqueo, e despois xa fun sempre con el. Íbamos os dous, íbamos á seca da mañán e á seca da noite. Deixaba os meniños, os 4,
A máis vella tería 7 anos, que daba cuidado dos 3 pequenos, na miña habitación dormían 2 para a cabeza e 2 para os pés, e nós viñamos de noite á horquilla. E a mañán, a noite e a mañán, pero bueno, non era unha maneira de vivir, a verdade era unha maneira nada, que escapabas, que che viña... Foi cando empezou a Xunta, que viñan os da Xunta, xa primeiro xa anduveramos, antes de organizarnos, anduveramos cos contravestes. Nós atracábamos aquí cas jamelas e corríamos por todos eses pinales e por antras leiras do millo, os mariñeiros atrás de nós cos jorros blancos, nós a ver os jorros por antro millo, bueno, perdíamos o rumbo. E despois, bueno, pois, eso foi da que despois xa nos organizamos. Pero aquí imagino tamén que vindo coas compañeiras tes unha relación máis moi boa, non? Sí, boa, compañeirismo, ben, falas, cotilleas, é como o río de antes, agora non hai río, nós témolo na playa, sempre o contamos entre todas, enterámonos de todo, falamos de todo, axudámonos unhas a outras moitísimo. Moitísimo, que é importantísimo tamén. Moi raras as que veñen de unha a unha, casi todas van en grupos, entonces, bueno, pois fixamos compañerismo, pasa calquer cousa, axudámonos unhas a outras, tuvemos unha muller que non podía pagar a Seguridade Social, que agora xa non está, xuntamos os cartos entre todas, pagámoslle 2 meses de Seguridade Social, con dificultades nosas, o sea, tendo nós mesmo dificultades, pero bueno, si ben, eu estou moi contentísima con todas. E para ti agora é impensable buscar outro traballo que non sea co mar, non? Que ten o mar, aparte de ganarte a vida para vir aquí todos os días? Para min é un hobby. É un hobby? Sí, eu non cambio o mar por nada. O sea, o mar é o campo, convivo as dúas cousas, menos a casa, que son menos casera. A casa non son moito. A ver, teño que facer, non me queda remedio, pero non son destas mulleres que se meten á casa pois a facer un duxe, a facer pasteles, a facer certas cousas no tempo libre, non. Eu, se teño tempo libre, pois vou pa horta. Aunque sea apartar paus de aquí pa ali, movendo cousas, pero estou na horta, non son unha persona de casa, non. O mar, amar. O mar, só amar. Que faría Evangelina sen o mar? Evangelina é un espírito que sofoca no mar, co traballo ao aire libre, as súas ansias de liberdade. Ela atopa no mar o seu contacto coa terra, formando xa parte do litoral. Un litoral que Evangelina ten defendido contra vento e marea, facendo dela unha referencia da loita e da solidariedade. A loita de Evangelina non cesa. Hai que vivir, ter conta cada día do rumbo que vai collendo o destino e procurar facerlle fronte para a subsistencia dos propios e os alleos. Dos alleos sobre todo, porque Evangelina é tamén unha muller solidaria que non rexeita o compromiso nin o risco, sempre que sexa en defensa dunha causa xusta, dunha causa humanitaria. Fixo cando os dereitos das mariscadoras puideron verse ameazados, e faino agora en defensa de todos desde o seu posto de patroa maior da Confraría de Mariscadoras de Vilanova de Arousa. O saber de Evangelina está no mar e na ribeira, nos ciclos das mareas e da lúa, no avalo e debalo desas ondas que arrandean unha das paisaxes máis fermosas de Galicia, acaso do mundo. Mas tamén está na relación cos demais, no trato humano entre persoas da súa mesma condición e oficio, porque ela fíxose entre os demais, e só sabe vivir cos demais e para os demais. Unha muller e o mar ao fondo, Evangelina Lago e a ría de Arousa. Tal é a muller da que Anxo está a tirar hoxe o fío do seu retrato. Evangelina, cando
chegaches a este mundo e abriches os ollos, cales son os primeiros recordos que tes? Os primeiros recordos son miña nai nunha hamaca de rayas, daquela debaixo dunha parra, enferma, moi enferma, e que eu non me recordo o porqué, pero recórdome das chapladas que le vi no cu, eso sí me recordo ben. Que me dixía a miña abuela que me puxo a bailar con miña irmán e que non quixen e acababa de traer meu pai nos brazos da fora. E levantouse da cama e doume unhas chapladas no cu por non querer bailar con miña irmán. A todo isto, eu non sei cantos anos tería, pero cando ela morreu eu tiña 3 e media, miña irmán 2 e media. Entón, de pequena xa tuveches que facerte maior casi. Xa era unha responsabilidade grande quedar sin nai e vivir nas condicións que tiña. Sí, sí, non notamos, non tuvemos fame, era unha casa bastante ben, pero, bueno, ela como non tuvera fillos, a pobre, pois tamén nos criou da maneira que pudo e que supo, porque, claro, a miña nai xa colleu con 7 anos, e ela, meniños pequenos, non tuvera, nunca ni os colleran no brazo, nin tuvo irmáns máis pequenos, tiña un irmán máis vello que ela, e ela nunca tal na súa vida collera no brazo. Que pasa? Que nós non sabíamos facer as tareas de labranza grandes, como podar, parrear, labrar, sí. Eu, a máis miña irmán, unha chamaba a vaca e outra labraba. Pero despois outras cousas, pois, necesitábamos un home na casa, para moitas cousas. E o meu home dixo, bueno, pois mira, a casa non era como hoxe. Home, se fora como hoxe, pois encantada da vida, non sei se me casaría, desde logo, seguro que non, seguro que non, dígoche de verdad. Se fora como hoxe, que levas o home para a casa, non pasa nada, pero daquela ainda de concertados, tiña que vir un pola esquina do camiño e outro pola outra esquina, porque as vellas todas das aldeas, criticaban un montón. Mira, aquel pola man, ou, bueno, xa non falemos de bicos, eso xa non podía existir. Eu conto aos meus fillos que o meu home tardou tanto tempo en darme un bico e péjaselle a risa, vamos, a que se matan de risa. Un que veu comigo unha noite e me dou un bico na cara, xa primeiro o sopapo que levou ainda hoxe non me fala. O sea que era así o mundo. Eu tiña que ir á seca a mariscar porque era o traballo que me compaginaba para coidar dos fillos. E suerte, gracias a Dios, que non era como hoxe, porque se hoxe che topan 4 fillos solos de noite, nunha cama, 2 pa a cabeza, 2 pos pés, e sin teres un mínimo para lle dar de comer, porque non o tiñamos, tiñamos os mínimos dos mínimos. Entonces, xa non quero nin pensar o que pasaba, claro. Cando empezas a traballar co mar, empezas tamén de furtiva, porque era a única maneira de buscarse a vida, non? Éramos todos furtivos, en aquel momento éramos todos furtivos. Mentre non se normalizou a situación. Hasta que se normalizou. E tal furtivismo vivíamos nós como os nosos fillos, porque cando o meu fillo andaba ainda na escuela, pero claro, nós polas tardes, cando se cabiña pola tarde, levábamos, o sábado levábamos con nós na barca. Entonces, pois puxose a... mandaronlle facer un dibujo na escuela, e ele fixo un dibujo. E chamoume a profesora, que un dibujaba un coche, un avión, a casa, as súas cousas. Pero o meu dibuxou a lancha da Xunta atrás do pai, e puñía o da Xunta diante na lancha, puñía lle alto la Xunta. Evangelina, cando tiñas unha casa modesta, tuvestes que loitar moito para mellorar aquelas condicións de vida, non? Home, de que pasín da casa que tiña, que fun pa ela, pa que teño agora, fun sin ventanas, tapadas con plástico. Porque a que tiña non lle podemos chamar unha casa, podemos lle chamar unha corte, a realidade. Aquelo era, non sei. Cando pasín agora, a casa que teño é unha casa normaliña, corrientiña de todo, pero eu son felicísima nela, moi feliz. Nunca na miña vida pensei ter unha casa, se che dixo de verdade.
nunca na miña vida pensei ter unha casa, porque todas as miñas compañeiras fixeron a casa de máis xóvenes. Entonces, claro, eu non pude. E dixía, pois cando na fixeches, xa non na faz. Outras dixíame, non te preocupes, muller, que cando as nosas tellas sean vellas, bote un murjo e sean vellas, ti tela nova, nós xa lle temos que cambiar o tellado. Aquí detrás temos a fermosa Illa da Arousa coa ponte, pero sendo veciños houbo tempos tamén difíciles, non? Valeunos a pena, e gracias a Dios non pasou nada os enfrentamientos, porque de Ajo aprendemos todos e organizámonos todos. Que pasaba? Que eles, pois nun momento dado, viñeronos a nosa libre marisqueo, non eran autorizacións, era libre marisqueo. Tiñan toda a lei do mundo. Pero, hombre, nós en aquel momento chegaban ali e pañaban 10 kilos de ameixa babosa en media hora cada home, que era cando ganaban 200.000 pesetas, e, bueno, a nosa rabieta foi impotencia, malestar, disgusto. Pois, bueno, nada máis ni nada menos, xuntámonos todos os mariñeiros na cofradía, marchamos e prendemos o lume á ponte da isla. Eu tiña 2 fillos no mar, a malo meu home, tiña a casa a facer, e ganaban moitos cartos. E eu aí xa foi a por todo, o sea, ver que nos levaban o noso pan, xa foi o todo. Aí foi de verdad, foi durísimo. Eu creo que moitas veces ignoramos o peligro que tiñamos en riba. Homes que lle tiñas que pa mirar pa cara, poñerte na punta dos pés, e mirar pa arriba, e pa lle poder dar ca linterna, terte que dar un salto ao aire, eso era ignorarte, porque así o fixo, nos colleu a cada unha nun brazo e nos zapateou. É que, despois, vamos, era que ignorábamos, pero eu en ese momento non lle tiña medo a nada. Ni o teño hoxe. A min, quixera ter algún medo, porque eso significa que te protege un pouco. Pero se non tes medo ningún e vas tan saja como vou, pois calquer día podeme dar un desgusto moi grande. De feito, os levín. Vexo que non se che pon nada adiante. Se non chegas a ser mariscadora, se non chegas a traballar no mar, que venche á cabeza algunha cousa que che gustaría facer se tuveras tempo ou se tuveras posibilidades? A ver, se tuvera tempo e tuvera unha situación económica máis ou menos que me pudera valer, pois iría para unha ONG a axudar aos necesitados. Sí. É unha das miñas ilusións, sería ir polo mundo, eses rapaciños todos que hai así mortos de fame, así, pois axudarlle eu, se pudera económicamente, e se non fora así, pois darlle a axuda que outros dan, axudarlle a repartir, ou pon un asilo, axudar a repartir comida, ou pon a Cruz Roja. Entón, se tes que facer así un pensamento sobre a felicidade na túa vida, que é para ti a felicidade? Home, a ver, a miña felicidade na miña vida é ter salud, poder ir a traballar, ver os meus fillos traballando, non en boas posicións, traballando para ir pagando as súas hipotecas e termos para comer. A mí gustaríame que isto continuara. Xa dixo, o marisqueo ten moitísimas posibilidades de moitísimos postos de traballo. Que pasa? Que hai que traballar moito nel. Hai que sembrar, hai que limpiar, hai que dragar, hai que oxigenar o mar, hai moito traballo para facer. Hai moito traballo detrás, moito. Moito traballo, moito sacrificio, moito esfuerzo, moita dedicación e moitos dolores de cabeza, moitas lágrimas. Moitísimas lágrimas, moitísimas. Pero a vida é así.
Que conversa tan agradable entre Anxo e Evangelina á beira do mar, verdade? Falando, capturando eses instantes dunha vida esvaecida e que hoxe rescatamos o traverso da memoria. Nos, pola nosa banda, convidámolos a outra historia de vida dentro dunha semana equinoccio do retrato na Televisión de Galicia. Sexan felices.